Bueno, nesta xornada da Festa da Castaña do Caurel, se hai, vos sabedes o amor que teño por esta terra, todo me fai ilusión o que é estar aquí simplemente, non? Pero se unha cousa que me fai ilusión é que este ano me acompañe pois un dos meus mellores amigos que vai ser o pregoeiro desta festa. Quique Piñeiro, como estás? Estou encantado, sinceramente emocionado, encantado. Estou vendo o ambiente e entendendo un pouquiño mellor todo o que leera e era pouco que transmitía o que cheguei a ler e a verdade é que espero que estar á altura dunha festa tan importante vai a ser complicado, vou non intentar e a verdade é que espectacular o día acompaña, os asadores son xente increíble, acabo de flipar e ao final tamén é poñer o foco neles, máis que en min, que ao final son un simple cociñeiro que me encanta a castaña, como a toda Galicia, e despois dos incendios de anos anteriores que esta festa siga sendo un referente a nivel turístico internacional, un mérito tremendo, vais a recuperar todo o entorno, estamos nun souto, xa che dixo que maravilloso, e espero que sea un día aparte emocionante, que sea un día donde disfrutemos moito da amistad, da comida, que para eso son cociñeiro, ver se colle un quiliño. Está feito un tirillas, isto hai que darlle un pouco máis de comer a este home que non sei que pasa. Nada, o que pasa é que a genética é así, e, sí, bueno, eu creo que para a edade que imos cumplindo, pois nin tan mal. E algo de gimnasio, ainda que non se note. E nada, e eso, a disfrutar, temos por aquí a Guardia Civil controlándonos, eu creo que vai ir todo ben, animarvos as que estades escoitando e véndonos, pois que visitedes esta festa tan chula, porque teñen amenización, teñen cousiñas autóctonas, e a verdade é que merece moita pena. Oye, Quique, o da Castaña do Caurel, que todavía necesita un pouco máis de recoñecemento, eu creo, non? É certo que ten que haber unha cuestión máis de traballar na organización para dar máis promoción ao produto e traballarlo dende aquí directamente, pero xa o mesmo entorno, cando ti entras aquí no Caurel, xa che dá a entender que aquí, claro, estamos falando de que o Caurel ten unha cantidad de variedades distintas de castaña, non? De feito, falaba agora co maestro asador, non era capaz de decirnos exactamente cantas variedades estaban traballando aquí hoxe. A aposta que se leva facendo estes últimos anos dende a Festa da Castaña do Caurel porque sexan cociñeiros e cociñeiras os que vos convirtades en embaixadores deste produto, eu creo que é unha das claves, non? Para que o posicionamento da Castaña do Caurel vaya crecendo, non? Sí, a ver, é importantísimo porque además sabemos que son soutos pequeniños, que eles mesmos se unen para chegar a poder traballala. Sí que desde aquí en o pregón vou intentalo, se non me poño moi nervioso, reivindicar que se lle dé a importancia que ten tamén a nivel económico para que sexa rentable e que ninguén deixe de traballar o mundo da castaña. É tamén moi importante, dende o punto de vista de cociñeiro, poder desestacionalizar este produto. Faceros a festa principal é fenomenal, pero que hoxe en día que as técnicas que temos, pois esas procesados diferentes que podemos traballala durante todo o ano. E iso sería unha maneira tamén de seguir dándolle importancia, nós como cociñeiros, pero vos, ti ou a xente que visita os restaurantes cando vexan platos feitos co produto da castaña do Caurel neste caso, pois sería que os pidades, que os consumades, que lle deamos entre todos ese pulo, como ben decías ti na festa, que eso é cousa da organización tamén, que están facendo fenomenal, pero que tamén a nivel gastronómico todos empuxemos e máis nun momento de globalización como hai agora mesmo, que se dá moita importancia a produtos exóticos e moi interesantes, que a verdade é que hai que traballalos, pero tamén ter ese recoñecemento da castaña que tanto nos axudou en Galicia nas épocas duras, quitou tanta fame, que nos dá esos sabores moi tradicionais nosos dentro de platos ao mellor un pouquiño máis actuais, e un pouco creo que por donde vai ir enfocado o meu pregón. E ao sector primario, como sempre, fillo de mariñeiro, sí que é verdad que non é o mundo da castaña, pero sí sei, como decía antes, os asadores ven a ser o mesmo. Nos poso foco cando vimos a dar un pregón, pero realmente eu hoxe simplemente quero darlle voz a xente do sector primario, que é o que fai posible este espectáculo de festa e o que fai posible que a castaña siga chegando ás nosas cociñas. Pois simplemente será un pouco o enfoque de hoxe. Como che gusta a castaña a ti? A ver, a min gústame, sobre todo, foi unha das miñas primeiras experiencias gastronómicas, ali en Palmeira, na Casa da Boa, pois pinchándoa para poder asala, pelala incluso en cru, está super rica, podes rallala en riba dos platos, asada, por suposto, quizás o que menos me encaixa é cocida, sinceramente. Sí? Sí, non sei.
Sabes que aquí sí hai... me gusta, pero cocida simplemente no, a mellor metida nun potasio ou algo así sí que me gusta, pero Digo que tens é que probar, cuestión de gustos. tens que probar a calduda e tens que probar a caurelá, a tarta caurelá que se fai aquí, que se fai con castalla cocida, non se fai con fariña de castalla nada Sí, deso. coñezo, porque ademais, como Pois. decías ti, o entorno, recordei vellos tempos, porque eu estive vivindo en Monforte, é unha zona que conozco un pouquiño desa época, pois movime bastante por esta zona preto de Monforte, e é espectacular, a zona é espectacular, e sí que coñezo ese tipo de tartas e esas cousiñas, aínda que non é a miña especialidade, recoñezo, nós sí que facemos durante todo o ano boliño de castaña, Boliño de recheo de castaña, rixóns e queixo de Arzúa, que é unha maneira tamén de quitar ese cliché da castaña que se enfocou moito ao tema de doces e de postres e justa nos telo no boliño. De feito, quitámolo de carta unha temporadiña. E vos dixeron, nanai, non? Claro, queríamos meter outros platos, pero por darlle mobilidade, tanto a orella como o boliño foi unánime que había xente que amenazou con deixar de vir a Horta Obradoiro. Si deixábamos de poñer esos platos, voltou a carta e Loi fíxenlle caso a él e ao final a verdade é que é un plato moi emblemático noso, moi sinxelo, pero moi rico. Quique, eu como segunda casa que é o Courel, para mí é unha honra e un placer de verdade que estés aquí, e como amigo, moitísimo máis todavía. Moitas grazas. Pois vamos a celebralo, graciñas a toda a organización por contar comigo, a ti porque ese cariño sigue despois de tantos anos e de baches e de cousas, pero sempre pa diante, e que che aprecio mogollón, aprecio moitísimo o teu traballo porque estás en todas e sei que o faz de corazón, igual que vou intentar facelo o mellor posible ou hoxe dando pregón. Pues nada, oye, que temos a serra eléctrica aí sonando Claro, detrás. é que se lle está acabando o fuego e vai dar máis leña. ¡Lume!